Triste, mira, iso lévase por dentro, e por dentro sei como o levamos todos os da casa, porque o neno criouse con nós. Desesperado e indefenso. Así se sente Xosé Luís Teira, un veciño de Aguiño que leva case 2 anos sen poder ver o seu fillo. A súa exparella, que agora vive en Portugal co neno, fixo caso omiso de ata 3 requirimentos do xulgado de Ribeira para que llo entregara. Hai casi 2 anos que non sei nada do meu fillo, e gustaríame que a xustiza cumpla co que ten que cumprir e que a sentenza que en realidad se ditou comigo en junio de 2021. Non vexo o meu fillo, non sei o que contacto con el por teléfono ningún, me parece unha injustiza moi grande que non me entreguen un meniño tendo unha orden de sentencia firme na cal fixen 3 demandas, o juez nas 3 demandas contestou e sigue facendo caso omiso á entrega do neno. Segundo sinala, non só el é o damnificado por esta situación. O que vexo é que a xustiza solo protege a muller. En este caso, nada, en este caso xa temos ben claro que os homes en isto non temos nada que facer, pero o que me fastidia é que protexa ao menor, ante todo ao menor, porque non é a primeira vez que me fai isto, porque hai 4 anos cambioume de colegio, marchouseme para Madrid e tuve que pagar un billete de avión cun acompañante da azafata para que o meniño viñera para aquí. Miña nai acolleu na súa casa, empadronoume porque eu estaba no mar fora, meteume ao colexio e dali unha temporada volveu ela e levoume para Portugal. Estou aquí totalmente desacuerdo ca xustiza, é que non funciona para nada, a xustiza non funciona para nada, e o home estamos moi desprotegidos en todo isto. A pesar de que o impedimento de poder estar en contacto co menor, que non vive con el, está penado por lei, nada pode facer, polo que José Luís reclama que se faga xustiza dunha vez e poder ver o seu fillo. Faime 10 anos o 31 de diciembre, e gustaríame pasar as navidades con el, xa que as navidades pasadas non as disfrutín.